de asegurar esa presenza no playoff, e o Racing, que bueno, segue gañando na Malata con contundencia. Sí. Se quitamos o tropezo diante dos Somozas, aquela derrota na casa, son 12 de 13. Dos últimos 13 partidos sacou 12 vitorias, e así eu creo que ningún equipo vai estar descabalgado desa fase de ascenso. Incontestable, non? O Racing, pensando nesa fase que todavía non está, por suposto, conseguida, pero si é capaz de mellorar fora de casa, de ser un equipo que non reciba gol, aínda que non gañe, non? Pois Tito, perdoa, que non se está escoitando agora mesmo que estás a decir, que temos un problema co teu micro, enseguida o solventamos e despois recuperamos todo o que estabas a decir, non te preocupes. Repasamos o partido, 1-0 Nano, empate a 1 Alex Cruz nun lanzamento de falta, o 2-1, que me dixo Xosé Luis deste rapaz, Dalmau? Marca un gol cada 115 minutos. Claro, el querrá ser un xogador titular, a verdad que é un xogador que está sendo revulsivo, non? Esto é o que se aproveita así as oportunidades, o que lle dá billete para ser titular e aí volver outra vez a consolidarse como titular, non? É un xogador que marca a diferencia, non? Estamos a ver o 3-1, gol marcado por Marcos Álvarez, como dicimos, o Racing, que ademais se viu beneficiado pola derrota do Guijuelo. Claro, tú puedes decir, sí, es que nos han metido el gol en ese momento, pero es que si ha sido fuera de juego, es fuera de juego, entonces, por lo tanto no es gol, ¿no? Claro, nosotros si tienes la opción, a nosotros nos pitan el fuera de juego y no nos dejan la opción de poder marcar el gol, ¿no? Con lo cual, claro, es que a partir de ahí todo cambia. Que en lugar de estar mirando el juego, nos estaban mirando a nosotros con cara amenazante. Eso no es respetar a los profesionales, ¿vale? Ellos piden respeto, que respeten también ellos a los profesionales. Deixou seguir, non sei se hai fora de xogo ou non, pero o árbitro non o veo, entonces a xogada continúa e bueno, os partidos se deciden por estas cousas.